Viñen para celebrar, creo que unha decisión moi importante que tomou o seu pleno do Concello da Coruña, non? Que é a da aprobación da área metropolitana. Nós traballamos moitísimo, eu personalmente traballei moito no pasado mandato para que isto tivese lugar. Non puido ser, creo que, por un pouco as miserias da política, todo isto que os que ora non estamos fora seguimos sin entender, e eu tampouco entendía cando estaba dentro, porque, unha vez máis creo que se está demostrando que hai dúas formas de utilizar os votos que un ten no pleno, non? Os pode utilizar para decir que non a todo o que propón o goberno, que isto é un pouco que vivimos no pasado mandato, ou os pode utilizar esos mesmos 6 votos para empurrar o goberno a facer cousas, que é o que está demostrando a Marea Atlántica, creo que de xeito moi inteligente e productivo, e porque además é que é o bo para os cidadáns, é como se fai servizo aos cidadáns, non? Ou se aproba a área metropolitana, pero se va a aprobar a ordenanza de igualdade, se va a aprobar o proxecto red.es e se va a aprobar o inicio dos traballos da Xenda 2030. O inicio non, porque xa o iniciamos no pasado mandato. 4 asuntos, non? Que impulsamos nos no pasado mandato, 4 asuntos que recolle este goberno, 4 asuntos que evidentemente contan co apoio da Marea Atlántica porque son positivos para a cidadanía. Creo que se pode utilizar, non? Eses votos, repito, para ben, para apoiar proactivamente e, impulsando accións positivas e non para bloquear. Díase no pleno a lentitude destes 3 anos. A lentitude, non? A que hai 3 anos se tomou iniciativas, se trouxe o pleno, e hai 3 anos se dixo que non, por forzas que hoxe dicen que sí, xa está. É a única solución, a única explicación que ten o asunto, non? Eu, en todo caso, creo que non é día de reproche, é día de celebrar, e creo que é unha decisión moi importante que algún día, cando a área metropolitana este funcionando, cando a área metropolitana este prestando servicios para todos os concellos e cando esa área metropolitana permita que a Coruña siga sendo o motor económico, social e cultural de Galicia, pois nos daremos conta do importante que foi o traballo do pasado mandato e o que se fai isto, e o que se fai hoxe. E eu simplemente lamentar, non? Que unha vez máis o Partido Popular se quede solo aquí, non? E que, creo que demostra que o Partido Popular non cree na Coruña, que a Xunta de Galicia non cree na Coruña, e, creo que é algo que debería revisar.